La irresponsabilidad del señor Lores ha puesto en jaque la economía de la ciudad. Así comezaba o discurso do Partido Popular no pleno celebrado esta mañá. O grupo municipal, liderado por Rafa Domínguez, pediu ao Concello que retirase o recurso contra a prórroga concedida a Ence. Si ahora mismo el alcalde de Pontevedra retira el recurso, yo creo que sería un mensaje importante, creo que sería un mensaje potente para intentar evitar que 800 familias se vayan a la calle y pierdan sus trabajos en el entorno de Pontevedra. Non andamos sobrados de trabajos, evite usted el sufrimiento de la gente que lo está pasando mal ahora. Mentres Ciudadanos pedía ao Partido Popular que deixase actuar a xustiza, o Partido Socialista volvía a defender o traslado da fábrica como única opción de futuro. O PSOE ten, como tivo sempre, pero ten neste momento plena disposición, absoluta disposición a protexer o emprego e a protexer os postos de traballo. E isto significa traslado, traslado con mayúsculas, traslado, traslado e traslado. Un traslado que, é lonxe do que digan determinados sectores interesados, é absolutamente viable e é absolutamente posible. Pola súa banda, o Bloque Nacionalista Galego insistiu en que seguirán utilizando todos os recursos co obxectivo de recuperar a ría de Pontevedra. Finalmente, a moción do Partido Popular soamente contou co apoio de Ciudadanos e, polo tanto, foi rexeitada pola maioría da corporación.